Moi bons días a todos. Para min, para todo o equipo, é un prazer por segundo ano estar presentando o Campeonato Galego Escolar de Kung Fu. Sin dúbida que temos un grato recordo da edición do ano pasado en canto á participación, á organización e a como se desenvolveu durante o día este campeonato nas instalacións do Lalín Arena. E un ano máis, José Luís tamén che dou as grazas, veu falar connosco para volver a organizalo aquí en Lalín e, pola nosa parte, encantado de poder acoller unha vez máis este campeonato aquí en Lalín. Hoxe acompáñannos os tres membros dos clubs que hai en Lalín. Por un lado está Beni, Toño e Alba, que son as tres persoas que teñen clubs de Kung Fu aquí en Lalín e que van a participar neste campeonato cos seus rapaces e que, ademais, tendo aquí os tres, demostra a gran afición e seguro que tamén o gran nivel que temos de Kung Fu aquí en Lalín. Pola miña parte, nada máis, simplemente darlle as grazas aos tres, especialmente a José Luís, pola súa organización e pola súa boa colaboración sempre en todo, e eu xa vos deixo con José Luís, que nos vai explicar os pormenores do campeonato. Gracias, Abelino. Agradecemos aos medios o estar aquí presentes para contribuir un pouco a divulgar este campeonato. Facemos un recoñecemento expreso ao alcalde e ao concellal pola labor que están a facer na promoción deste ben social que é o deporte. Felicitamos aos tres clubs de Lalín pola labor que están facendo tamén aquí, xa que un tercio, hai 538 nenos e nenas que van a participar en este campeonato e un tercio deles proceden de Lalín. Incluso hai dúas categorías, pre-Benxamín e Benxamín, que participarán como unha actividade previa ao comenzo oficial do campeonato, farán como unha especie de demostración por equipos, igual que fixeron o ano pasado, que tuvo unha gran aceptación. En canto á competición, estamos, claro, que vai dicir a Federación de un sistema de competición, estamos ante un espectáculo deportivo, ante un espectáculo de participación, polo que acabo de decir, é un gran número deles, e é un sistema único en termos de inclusión e de igualdade. Ahora, parece que todo o mundo fala de igualdade, de inclusión, etc. Nos, aí están os datos, aí está o propio sistema de competición, levamos practicando a igualdade de xénero desde hai máis de 30 anos. Hasta o punto que dentro da propia competición un equipo pode estar formado por nenos e nenas, cando é de adultos, por homens e mulleres. Entonces, é único en ese sentido, é único en términos de participación, porque un campeonato con 500, vamos a decir, máis de 500 nenos e nenas, que se facan 2 horas 15 minutos, non se topa habitualmente. Por tanto, do día, a veces 2 días. Entonces, temos un sistema organizativo, afortunadamente, hai un gran número de personas en términos de organización, entre 15 a 18 árbitros, con reservas, 5 por cada zona de competición, que implica, obviamente, unha gran participación por parte de esforzo por parte da Federación, pero iso é o que nos permite mover que compitan esos nenos e nenas en 3 probas que van reflejadas no material que vos dimos nun tempo mínimo. Se queredes comprobar todo isto, só tedes que acercarvos o día 27 pola tarde ao Lalín Arena e veredes que me quedo corto no que estou comentando. Este ano, aquí, vamos a facer entrega de, normalmente, fanse as primeiro ou terceiro clasificado, vamos a facer entrega hasta o quinto clasificado,
con medallas aos nenos e nenas que diríamos que non puderon clasificarse, con un trofeo específico para ese grupo de pequeninos, de nenos pre-Benxamín e Benxamín, que se lle entregara un trofeiño conmemorativo do campeonato. Entonces, hai outros datos sobre categorías e tal, que entendo que non é necesario entrar neso. Se queren algún dos representantes dos clubes daqui de Lalín poden matizar algún dos aspectos que eu acabo de mencionar, pero, repito, preparamos isto para que teñades vos sea fácil acceder a calquer dato que necesitedes a maiores. E creo que, en principio, é todo. Pois, moi ben, queres que fale algo? Queredes comentar algo, Antonio, Alba? Bueno, eu simplemente decir que para nós como clube é unha satisfacción que volva a ser este campeonato aquí en Lalín. Agradecer á Federación o esforzo de negociación co Concello para conseguir que Lalín sea sede e tamén agradecer ao Concello que facilite as instalacións do Lalín Arena, que é un marco incomparable, comparando con outros concellos, e para nós, pois eso, é unha satisfacción que, novamente, en Lalín sexa a sede do Campeonato Galego de Galicia Escolar. Alba, queres comentar algo? Sí. Eu nada, quizás son o club máis reciente, pero é un orgullo estar con eles aquí sentada e é un placer ser unha das canteiras máis grandes de Galicia e desde logo é un orgullo que na túa propia casa pues, te apoyen e che deixen facer o campeonato aquí. Pois nada, igual, o mismo que din meus compañeros, buenos días a todos e agradecerlle ao concejal Avelino, ao alcalde e á Federación Galega de Kung Fu por un ano máis ter como sede Lalín e o Lalín Arena. Nada máis. Moitas gracias a todos. Pois para rematar, o agradecemento é noso cara a Federación Galega de Kung Fu, porque José Luis, que é un lalinense de pro, pois seguro que tira para aquí que a mellor das intencións e non o poño en dúbida. Lalín casi todos os fins de semana temos algún acontecemento deportivo ou cultural importante. E neste caso, pois é un fin de semana máis que gracias á Federación e gracias a que a Federación tamén tirará para Lalín, supoño, porque, como ben dixo José Luis, hai 3 centros en Lalín e un tercio dos que van a participar son de aquí dos clubes de Lalín. E iso quere decir que, así como no balonmán, a nivel autonómico, somos unha potencia, en Kung Fu tamén somos unha potencia. E iso, pois, ten que ser un motivo de satisfacción para calquera lalinense. Así que o sábado 27 estaremos por ali. O que di José Luis é de mover tanta xente en tan pouco tempo. A verdade é que vou ter que facerche un contrato, se sigo de alcalde, para que organices esta casa, porque, desde logo, a min iso pareceme casi imposible. Non obstante, como estarei en xornada de reflexión, estarei reflexionando a ver a quen lle voto o día seguinte, pois vou ir por ali para miralo e para ver como se poden meter. Cantos son participantes son? 538. 538 en 2 horas e media. Si, hai 462 que van a competir e 68, 70 dos grupos pequenos. Entre os dous grupos, 538 nenos e nenas. Entre, repito, non compiten os pequeniños de 4 a 6 anos, de 7 a 14, é xa cando, diríamos, a competición oficial. Pois ten que valer a pena velo. Xa o ano pasado fomos hasta ali, hasta a entrega de premios, e teño que dicir que a organización é perfecta, porque cando hai eventos deportivos, unha das cousas ás que nos invitan sempre os políticos, que é a entrega de premios, ás veces aquilo parece o Rosario da Aurora. Teño que dicir que parece o Rosario da Aurora. E é unha reclamación que levo feito sempre a Avelino como concelleiro, porque ás veces empezamos a entregar premios e non sabemos cando se acaba de entregar premios. Ter todo tan medido e tan a todos os niveis, a verdade é que é un motivo de satisfacción, supón a disciplina que, obviamente, pois é para controlar os impulsos humanos a moitos niveis. Así que, noraboa por organizar isto en Lalín. Para nós é de agradecer que
que lle dades vida ao pueblo, porque ven xente de fora Sí, de aquí todas partes. e vai estar pois, durante un día vivindo na Lalín. E iso é do que presumimos un pouco de Lalín, ser hospitalarios, estamos no centro de Galicia, e que a xente nos veña a visitar e que faga aquí vida, pois é un motivo de satisfacción e, sobre todo, tamén é unha, do punto de vista económico, é importante porque a hostelería, e o que non é a hostelería, indirectamente tamén se nutre destes eventos. Así que moitas gracias, aquí tedes a vosa casa, e o feito de que un tercio deses participantes sean de Lalín, pois dá a idea da eficiencia que temos neste deporte neste pobo. Por a miña parte, nada máis, moitas gracias, e vémonos ali o sábado. Sábado 27. Sábado 27.